Seguimos en tempo de tertulia no Faladoiro hoxe na compañía de Ana Peón, de Jano Leis e de Xoán Bascuas, analizando a primeira xornada do debate do Estado da Autonomía que ven de finalizar hai un par de minutos no Parlamento de Galicia. Pido vos, antes de empezar a falar de cuestións xa concretas, unha primeira valoración, a ver, en 30 segundos ou menos, un par de titulares do que deixa esta primeira xornada, cumpre as expectativas ou non. A ver, Jano, por exemplo. Cumpre as expectativas, ao me parei, creo que é un debate decepcionante, porque eu creo que o país está nunha situación que requeriría un debate de maior fondura, de maior calado político, con planteamentos moi de fondo, tanto polo goberno, fundamentalmente polo goberno, como tamén por parte da oposición, que posibilitaran, ademais, que trasladaran aos grandes problemas do país con visión de futuro e non caer nas políticas curtoplacistas, que ademais son as únicas que poden permitir, me refiro ás de visión de futuro, as únicas que poden permitir un grande acordo nacional para sacar este país do foxo no que se atopa. Bueno, tanto, desde ese punto de vista, decepción unha vez máis. Bueno, pois unha vez máis decepcionado, e Jano quere acordos como tantas veces ten dito nesta mesa. A ver, Ana. Pois eu destacaría o discurso de Feijóo foi o discurso dos problemas dos galegos e foi un discurso, e o decía tamén o voceiro do Partido Popular, de concordia, onde ofreceu a oposición pactos no que eles consideren oportuno. E despois estaban as intervencións de Jorquera e de Beiras, que son a Galicia, eu diría, do século XIX, casi, con debates identitarios que non creo que sean neste momento a prioridade que teñen os galegos. E despois, no caso da intervención do portavoz do PSOE, pois diría o discurso da falla de credibilidade, porque claro, o portavoz do PSOE foi secretario de Estado de Administracións Territoriais co goberno Zapatero. Entón, calquer tipo de consideración que faga sobre paro, sobre pensión, sobre recorte do estado de benestar, pois non ten credibilidade. Non me chegues aos seres da Andalucía, non me vayas aos seres Nesta da Andalucía. parte non, queremos falar de Galicia. A ver, Xoán Bascuas, a túa impresión. Pois eu, como se busca algo sintético, vou facer o paralelismo de cada un dos intervintes con televisións, non? Diría que o Partido Popular é como Antena 3, moitos anuncios, pero cunha programación moi repetitiva. De feito, moitos das propostas de Feijóo estaban no seu programa do ano 2009. Identificaría a Beiras e a Alternativa Galega de Esquerdas con Telecinco, pois o clásico festa rachada e que con un único presentador valelle para varios programas, non? O BNG, pois cada vez se asemeña máis a dúas, porque ten unha boa programación, pero cada vez menos audiencia, e finalmente diría que o PSOE é como un canal clásico, non? Vese obrigado a repetir sistemáticamente as mesmas películas, porque o clásico ten que repetirse. Estou por aplaudir, Sí, me parece genial. Só un matiz que parece me ven a comparación do Partido Popular con Antena 3, porque é a televisión que o mes pasado tivo máis audiencia en España. Non lle nego, eso moi ben. Si solo fora un mes quedaría contento, pero lamentablemente ten moita máis audiencia do que a mí me gustaría. Bueno, en todo caso, comezaba e remataba Feijóo a súa intervención da mañá cunha referencia ao accidente de Angrois e o espírito de concordia que se viu logo desa traxedia, unha referencia, por certo, moi cuestionada e criticada polos voceiros da oposición. Dicía, entre outras cousas, que Galicia ten hoxe menos déficit, menos paro, menos recesión e menos débeda que o resto de España. Facía anuncios, o que deu hoxe máis titulares, esa rebaixa no tramo autonómico do IRPF do 12 ou 11,5% para todas as rendas de ata 17.700 euros. Se vos parece, imos lembrar ese momento, o momento dese anuncio no que fala da solidariedade, de que todos os galegos, de que todos miremos por todos os galegos, polo conxunto dos galegos, e logo comentamos. Os presupostos que aprobaremos o venres van a incluir unha rebaixa do tramo autonómico do imposto da renta ás persoas físicas para todos os que teñan unha base liquidable ata 17.700 euros, de xeito que o tipo dese gravamen pasará do 12 ao 11,5%. Beneficiará a 7 de cada 10 galegos. E deste xeito, Galicia será a comunidade, xunto con Extremadura, co IRPF máis baixo para as persoas con menor renta. As medidas que puxemos en marcha a toda agora nos permiten afirmar que nos diriximos a un modelo de crecemento solidario. Cara aí camiñamos, con planificación, con estrategia e medindo cada paso. O noso crecemento será solidario porque será o resultado do esforzo de moitos para que ningún galego
se vexa privado daquilo que é esencial para a súa vida. Bueno, decía Xoán, moitos anuncios pero repetitivos por parte do presidente da Xunta, non? Sí, son unha boa parte deles son do seu programa 2009, non do que, co que se presentou agora ás eleccións. Se me permites un inciso, unha cuestión que non mencionamos, e é que eu quero poñer en dúbida o formato do debate de política xeral, porque nun parlamentarismo, onde é o Parlamento quen escolle o presidente, non ten sentido Perde ningún. sentido. Non ten sentido, non é como o lugar no que naceu en Estados Unidos, onde hai un presidente que pode ter as cámaras en contra e si ten que pactar, e ademais non hai unha dinámica partidaria. Aquí non ten tanto sentido, non? E me parece que é un debate un tanto trucado, porque, evidentemente, cando sai a oposición, sai a machacar a intervención do presidente, e cando sai Pedro Puig, o hecho estupendamente, non? Non ten moito sentido, ademais, nos momentos no que a política se vive moi aceleradamente, onde este tipo de presentacións, pois, o que dixo hoxe, podería dicilo o mes que ven que se vai debatir sobre orzamentos, por exemplo, non? E logo xa falarei sobre as propostas que fixo. Pero empezando por aí, polo tema do formato, que vos parece, que di Xoán? Concordades ou non? Ten interese, non? Está ben formulado ou non? Serve para algo ou non? Vamos a ver, creo, en primer lugar destacaría en cuestión de tempos, Beiras, algún se queixan de que se a oposición non ten tempo no Parlamento, pois neste caso tiveron moito máis tempo os grupos da oposición que o goberno, o presidente do goberno, co cal esa falacia de que si non se pode falar, que estamos amordazados, que no Parlamento non nos deixan falar, pois é mentira. O que é unha pena é que, mentras por parte do presidente da Xunta se fan propostas e se tende a man para chegar a acordos sobre os temas que preocupan os cidadáns, pois por parte dos outros grupos, bueno, Méndez Romeu si falou da posibilidade de pactos en dous temas, pero os outros dous grupos non fixeron absolutamente ningunha proposta. Non fixeron absolutamente ningunha proposta, ni ningún punto de acordo. Eu creo que en todos os temas, pois, bueno, ainda que hai diferencias de criterios, pois pode intentar achegarse a puntos de acordo, porque eu penso que, ademais, as enquisas do CIS así o dicen, os cidadáns cada día queren máis pactos e máis acordos. Sí, e foi unha pena eso, que pode dar xogo isto si todos os partidos que están ali presentes teñen vontade de chegar ao acordo, pero si o que se utiliza é como un escaparate, non? No caso de Beiras, dito, pues, al final o que fai pois é unha relación de insultos, dices, é que aporta o debate? Absolutamente nada, é dicir, pois, para algunhas aportacións, desde logo, eu creo que para os intereses dos galegos son bastante prescindibles, con todo o meu respeto, de decir, bueno, pois, como representante dos cidadáns en dereito a falar, pero hoxe non lle escoitei absolutamente nada que poda axudar a mellorar a vida dos galegos. Si, fixo propostas de acordo Méndez Romeu, como apuntaba Ana, en dúas cuestións, plan de emprego e Nova Galicia Banco, non? Abejano? Eu creo que o debate político no Parlamento é un reflexo, desde o meu punto de vista, da forte crise institucional, política e social que vive este país. Creo que temos un goberno que é casi como se fora un consello de administración, podía non haber goberno e as cousas funcionarían igual, se traballa, se xestiona o día a día e pouco máis, e unha oposición que ata o de agora pois estivo atenazada pois en primeiro lugar pola irrupción do fenómeno Beiras que a mí non me cabe a menor dúbida que é un fenómeno absolutamente apetecido, potenciado e fomentado polo Partido Popular, porque lle interesa o Partido Popular, porque lle interesa o señor Feijóo, unha crise forte do Partido Socialista, que non foi quen aínda de atopar o seu sitio. Eu creo que hoxe hai agroma a unha certa esperanza, porque, malia todo, creo que hai un cambio importante nas formas e no fondo na intervención do Partido Socialista. A min, sinceramente, honestamente, bueno, pois me dou motivos para a esperanza de que algo pode cambiar por parte do Partido Socialista. Bueno, e un BNG que está un pouco acomplexado e tamén un pouco desorientado tamén polo fenómeno Beiras. En todo caso, creo que a crise tan fonda que ten este país en todos os ámbitos necesitaba neste momento a altura de miras e deixar por unha vez a política do día a día, a política do curto prazo e a inxente maneira que ás veces se convirte máis que en propostas de medidas en relatorio e unha descripción da situación e centrar os grandes temas para sacar a este país do atranco no que se topa.
E é nese contexto cando se pode chegar a acordos. O que non se pode reivindicar, porque o presidente Uribe fixo diálogo, non dixo outra cousa, non fixo propostas de acordos, e máis, quen ten que tomar a iniciativa deses grandes acordos debe ser o goberno, e non se debe de exercer simplemente como pura retórica. Aí teñen ustedes o diálogo se queren dialogar. Hombre, evidentemente, sobre o día a día é imposible que haxa diálogo, poderá haber diálogo, é difícil que haxa acordos, pero sobre os grandes temas do país, creo que é factible. Creo que é factible chegar a acordos entre todas as forzas políticas, con representación parlamentaria, incluso con representación non parlamentaria. E creo que é absolutamente imprescindible, senón este país non nos sacaremos do atranco. Mentre sigamos no rifrafe e no día a día e nas visións curtoplacistas, os grandes problemas do país seguirán sin resolverse. Para mí hai un problema que ninguén menciona, por exemplo, porque para mí é o síntoma de que as cousas van rematadamente mal. O problema da demografía e o problema da fuxida dos xóvenes deste país e da xente máis preparada deste país. Eso é sintomático de que algo falla neste país e, sobre todo, que estamos perdendo o futuro. E diante dese tipo de cuestións, como o tema pode ser tamén o tema da educación, ou o tema, por exemplo, da destrucción deste país cos incendios, porque o único que se fala é de medidas represivas, pero eso se necesitan grandes acordos entre todas as forzas políticas para resolvelos. A ver, e mentras non haxe esa posibilidad, a min sinceramente me decepciona, e creo que a ciudadanía termina tamén decepcionada. Desta vontade de consenso do presidente Feijóo, que dixo de Elixan, tamén houve unha serie de temas concretos para os que pediu consenso. Un foi a lei do solo, o dixo explícitamente que desexaba un consenso en un tema tan importante para o futuro de Galicia. O dixo tamén no tema dos incendios, dixo que era un tema que lle gustaría que houvese un acordo entre todos, é dicir, que si fixo... Pero unha cosa é o desexo, que me gustaría, non, señor, faga unha proposta concreta, estableza unha xenda de grandes temas que este país necesita para sair desta situación. E a partir de aí, que cada partido responda. Pues eso é iniciativa do goberno, que non se pode sacar temas, desgranar temas e dir, bueno, se sobre todo isto queren ustedes dialogar... Ana e logo Xoán. E logo despois corresponder. Ana e logo Xoán. Porque as ofertas de diálogo se pode facer, pero claro, hai cantidad de cousas que ocurren no día a día da política galega e da vida parlamentaria que non se corresponde con ese espírito de diálogo que de vez en cando deixa caer o presidente. Pois o presidente expuxo o seu modelo ante unha crisis que el falaba iso de crisis económica, de crisis política, de crisis social, e fixo propostas en todos estes temas. Eu creo que no seu discurso hai temas dabondo os que sería posible chegar a un acordo se houvese vontade de consenso. Agora, mañán, é o debate das propostas de resolución. Quero decir que verase as propostas de resolución que presenta o Grupo Popular concretando os anuncios que fixo o presidente Feijóo e o Gallá. Os outros grupos pois podan atopar puntos de acordo en estes temas, desde que son, bueno, desde a creación de emprego o a lei do solo, creo que é un tema importante tamén, o que distí da loita contra incendios, son cuestións. E o problema demográfico, se eu coincido que... A arquitectura institucional do Estado, a legislación, hai cantidad de temas importantes. Moitísimos. Unha xente e sentémonos a dialogar. A ver, Xoán, vou retomar incluso dos agentes sociais. Distorsionei un pouco, agardamos o debate, poñendo en tela de xuízo, non me refería aos tempos, refírome ao concepto mesmo de debate de política xeral, cando hai unha forza política mayoritaria na Cámara que é quen escolle o presidente, non é como outros sistemas, onde naceu este modelo de debate que en Estados Unidos, onde o presidente pode ter unha Cámara en contra e entón si está obrigado a pactar. Bueno, neste caso o guión está sempre escrito, sempre se cumpre, non? Sempre igual, non ten maior trascendencia. Sabes que só responde ao modelo presidencialista. Efectivamente, e antes, moito antes, o modelo monárquico que era o único que coñecían daquela, e a raíña que dá o debate en nome do primeiro ministro en Gran Bretaña. Bueno, o que vou, Angrois, non? Que mencionabas antes, a min pareceume pouco acertado a utilización nun sentido e no outro. Non? Parece que ese é un tema que nun debate parlamentario se teña que poñer máis que apelando a valores positivos do conxunto da colectividade galega que así se manifestou. Non? Eu creo que hasta aí sí, pero logo intentar aproximarse ou aproveitarse tanto para o bo como para o malo non me parecía o lugar e o momento adecuado, e isto recoñezo que é altamente discutible. O principio do consenso. Bueno, unha cousa é predicar e outra dar trigo, porque se pode apelar agora mesmo a que haxa consensos, pero co decreto do galego, o Partido Popular demostrou que non é unha forza de política que cando ten maiorías actúe en consenso. E se quere demostrar que é unha forza política que quere facer consenso, pois que non argumente que a reforma electoral que nos quere endosar pola porta de atrás a vai facer sí ou sí. Eso non é dar exemplo co que é a política de consenso. E ademais, esta dinámica que se dá no Parlamento,
de convulsión, de insulto, de crítica constante, empurra ao Partido Popular a decir, ves, é que teño que facer porque non me deixan, verdade, Ana? É que non me deixan, entonces teño que facelo mano militar. Remato pronto. Lei do solo. Pois claro, cantas reformas da lei do solo levamos? A solo co goberno de Manuel Fraga e con José Cuíña de conselleiro levaron 3, non? E logo, pois veo a do bipartito e agora con esta. E, sin embargo, un paso previo como é a das directrices de ordenación do territorio sigue sin resolver. Hai que ir primeiro a eso. Que ofrece un pacto aí. Porque eso sí que é un documento clave, que que queremos facer no país, como queremos facer e onde ubicamos, pois, parques empresariais ou as empresas máis estratégicas se poden ubicar. E o último, falou o presidente de solidariedade. Pero nas propostas que ele efectúa, creo que o que está pedindo é que aqueles segmentos sociais máis desfavorecidos sean solidarios cos máis potentados. Explícome. Hoxe mesmo fixe unha proposta de reducción do IRPF do 0,5, non? No tramo autonómico. E está moi ben. Eu aplaudo iso. Aplaudo a iniciativa do presidente. Pero non sube por arriba. Non sube as persoas que teñen ingresos maiores. Co cal, a capacidade recaudatoria inicialmente da Xunta baixa, verdade? Sin embargo, sí que sube unha taxa que é lineal para todos, que é a dos carburantes para o pagamento de medicamentos e atención hospitalaria. Isto é, populismo baixando medio punto os tramos aos máis desfavorecidos, non lle sube aos máis favorecidos e logo aplica unha taxa que é lineal para todo o mundo. Ganes 100 euros, ganes 100.000 euros, ti vas pagalo igualmente se conduces e gastas en gasolina. Eso non é solidaridade ben entendida. A ver, Ana Peón, e non a interrumpades, por favor, que ela tamén estivo, porque senón é imposible. A ver, un cachiño polo menos. Sobre todo cos que menos teñen. Eu creo que neste momento recortar o IRPF ás persoas que teñen ingresos inferiores a 17.000 euros, eso é solidariedade. E eso que se fala de subir o imposto... Ai, que pouco durou. Deixádeme rematar. Quero lembrar tamén un dato que é respecto ao que pagan as rendas máis altas. Quero lembrar que foi este goberno do Partido Popular o que subiu a imposición ás rendas máis altas, está nun tipo do 56%, que é o máis alto de Europa só por delante de Suecia. É o tipo máis alto do IRPF. A presión fiscal co PSOE era 5 puntos menor. Tamén se aumentou o imposto de sociedades. Quero decir que claro, todo o mundo ten o concepto de a dereita insolidaria, esquerda solidaria. Moi ben, pois quen lle baixou as retribucións aos banqueiros foi o Partido Popular, quen tomou medidas para restringir esos soldos dos directivos foi o Partido Popular. O sistema impositivo, as rendas máis altas, neste momento pagan bastante máis do que pagaban durante o goberno socialista. Eso é certo. O tramo máis alto en España está no 56%. Vamos a ver, respecto ao copago sanitario, vamos a ver, ponse o exemplo tamén dos libros de texto. As letras da Amancio Ortega, o neto que tivo agora, ten que ter os libros gratis. Pois Amancio Ortega pode pagar os seus libros a seu neto. O neto de Amancio Ortega, se vai a un colexio público, ten que ter o comedor gratis. Non, o lóxico é que se ten ingresos, que pague para que o 80% das familias galegas, como ocurre aquí, non teñan que pagar o comedor ou só €1 de comedor. As mediciñas, moi ben, que é mellor que paguen, agora que se conseguiu que os parados, que ata de agora tiña que pagar as medicinas, non teñen que pagar. Os que teñen, en función da rendas máis altas, pagan algo máis, pero é un pago moi pequeno. Esa é a solidaridade. Como os diputados, pois os diputados que teñen máis ingresos que outros cidadáns, que querías? Que tivesen os mesmos beneficios que o resto da xente, é dicir, que tivesen os seus fillos os libros de texto gratis. Pois estamos de libros de texto, de medicamentos, de comedores escolares, onde se paga en función da renda. Ui, tantos temas hai, que pouco tempo temos. Eso é a solidaridade, que o que ten menos ingresos, paga menos. En cambio, os que teñen ingresos máis elevados, é que o que vimos durante... Porque o buraco que había en España era como era. Que se fixo durante moitos anos? O plan é 15.000 millones de euros en aceras. Sei que bebé 2.000 euros para cada... poño exemplo outra vez da Amancio Ortega. É dicir, ten un neto e tamén recibo o mismo. Os 400 euros lineales para todo o mundo. Eso non é solidaridade. Para mí non é solidaridade. Para mí a solidaridade é que determinadas
concepto se pague en función da renda de cada un. Se eu podo pagar polos medicamentos 10 euros, pois que eu os pague, pero que un parado que non ten ingresos non os pague. É o que se trata. Que os Has máis... feito unha roja. Non, é que a solidariedade é que a mí me fai moita gracia. O debate que había co PSOE, baixar impostos era de esquerdas, decía Zapatero. Agora non se sabe. Pero que non é certo que dixeches. Non é correcto que dixeches, perdón, non é correcto. Que a mí me fai moita gracia todos estos tópicos. A ver, remata. Unha cousa máis e remata. A ver, todos con brevidade. De quen defende o benestar e o gasto social, pois durante a época do bipartito, que había moitos máis ingresos, non había a situación económica que hai agora, o gasto social era 69 de cada 100 euros. Neste momento, para este ano, os presupostos van a ter para gasto social 80 de cada 100 euros. Eso é a solidariedade. O demais, pois, sí, xa sei que o PSOE durante moitos anos fala de progreso, de solidariedade, pero nas políticas que se fan, ves, eso remata unha cousa moi breve. A última, que non temos tempo, a ver. A Méndez Romeu falaba do papelón, non? Que ten Méndez Romeu falando do paro, falando das pensións, porque el formou parte do goberno de Zapatero e o seu ministro era Jordi Sevilla. Jordi Sevilla creo que quería enseñar economía a Zapatero. Jordi Sevilla, que se marchou no 2010 do Parlamento, criticou a Zapatero porque decía: por que motivo recortamos e quitamos 2.500 millóns de euros aos pensionistas cando podíamos ter posto o imposto de patrimonio? Porque en España o que quitou o imposto de patrimonio foi o Partido Socialista. Entón, vamos a ver, deixémonos de conceptos como do século pasado, porque todo isto de solidaridade, benestar, dereitas, esquerdas, pero é un debate que son as cifras. Creo que solamente che faltou volver aos seres de Andalucía. Solamente volver aos seres de Andalucía. Mira, vamos a ver. Eu creo que hai que mirar as cousas con perspectiva de futuro. E a ver se dunha vez o Partido Popular se olvida de Zapatero e se olvida del retrovisor. Cando paguemos todo o que nos deixou pendente Zapatero. Claro, resulta que a crise a provocou Zapatero. Hombre, os 30.000 euros que quedaron aí... O sea que resulta que para todo... Resulta que para todo... No, que resulta que para todo o mundo a crise se xenera en Estados Unidos, coa crise financeira, etcétera, e para o Partido Popular a crise xenera Zapatero. O señor de Guindos, e o señor de Guindos, que estaba en Goldman Sachs, non sabía, non se enteraba da festa, do que estaba a pasar. Pero bueno, deixa iso. Que non tomou medidas porque decía que non había crisis. A ver, escoitádevos. Eu quero facer, primeiro, un esforzo por ter unha visión, diríamos, suprapartidista do problema. E mirar para o futuro e mirar para adiante. Estamos nunha situación gravísima, non o podemos ocultar. Non o podemos ocultar, gravísima, gravísima. Que non a saca adiante ningún partido en solitario por moita maioría que teña. Que é absolutamente imprescindible, desde o meu punto de vista, pechar páxina con toda unha etapa da historia de España. Con toda unha etapa. E que ao mellor pasar páxina desa etapa da historia de España pasa tamén porque moitos políticos, que protagonizaron, e ao mellor creo que con a inmensa maioría con honestidade e a inmensa maioría, por suposto, con a mellor fe do mundo, creo que teñen que dar un paso atrás de todos os partidos políticos. Aquí hai que abrir unha segunda transición neste país. E iso require políticos neste momento con visión de futuro. Con visión de futuro. Políticos que teñan moi claro modelo de país a onde queremos camiñar e deixémonos de todas estas historias que me acabas de contar que poderían ser todas elas perfectamente discutibles. Hai que ir aos grandes temas e aos grandes problemas. E eses grandes problemas consensualos entre todas as forzas políticas, non só con representación parlamentaria, sino todas as forzas políticas que queiran involucrarse nese proxecto de regeneración da vida democrática deste país e da vida política deste país, e incluso implicar a elo os axentes sociais, e incluso a sociedade civil, e incluso a sociedade civil. E iso é o que eu voto de menos neste momento, políticos con perspectivas con altura de miras. Que temos aquí? Pois temos un presidente que está pensando máis no seu devenir político persoal, que lle fai a ser un político hábil, vou reconocer, tremendamente hábil. Xa vedes, hoxe os titulares dos periódicos, Feijóo renuncia a unha rebaja del tramo autonómico do IRPF. E con eso arreglamos o país. Con esto arreglamos el país. Este es el titular de un debate. No. Que teño que ir pechando. Que pasa que o señor Feijóo non quere xenerar ningún tipo de problemas porque a súa expectativa está no outro lado. Xoan, concorda con algunha cousa. Eu creo que neste momento fan falta por parte de todas as forzas políticas, políticos con outra visión
Xoan, con outra visión e sobre todo con visión de país. Con visión de país e dispostos a chegar a Como consensos. Concordaban tempo é algunha cousa, non? Como o Me tempo é parece. un ben escaso, vou intentar tamén axustarme o máis posible ao tempo. E vou empezar pedíndote, Ana, que te preocupes porque che vou dar razón en algo. Eu, efectivamente, coincido contigo en que unha política fiscal de avance e de benestar implica a súa progresividade. Consecuentemente, non podes defender nin a suba do IVA, nin a suba do taxa dos carburantes, porque eso nos iguala a todos independentemente do nivel de ingresos. Eu gano 1.000 euros, vou co meu coche e vou pagar o mesmo imposto que un tipo que gana 100.000 euros. E no IBE eu consumo unha Coca-Cola e vai ser o mesmo cargo fiscal ou impositivo que outra persoa. As taxas e os impostos son distintos. E engado unha explicación. Falabas da reforma do sistema fiscal do Partido Popular. Eso é competencia do Estado. Do Estado. E nós estamos falando dun tramo autonómico, dunha marxe moi pequena na que a Xunta de Galicia ten competencia a facelo e faino en medio punto sobre as rendas máis baixas. A capacidade recadatoria sobre eso é pouco, pero influe na nosa conta. E ao baixar eso, fixen un xesto moi bo, moi positivo, e eu aplaudo ao presidente da Xunta, pero por que non lle sube ese medio punto, tan siquiera medio punto, as rendas máis altas, no tramo autonómico que ten? Por que? Lle vai afectar tanto a esas rendas altas? A sociedade que el defende ten que ser lineal tamén para todo o mundo no sistema fiscal. E vou a máis. É certo que as rendas máis altas poden pagar un 50%, pero tamén teñen a SICAP, que permiten desgravar fora e pagar o 1% do que eles dan. E logo dis, 80 de cada 100. Claro, se baixan os orzamentos da Xunta, os porcentaxes relativos baixan. Eso é o truco do almendruco, non fai falta ser moi estudiado. E por último, nos libros do texto, mira, é un dereito universal o dereito á educación. E, consecuentemente, todas as ferramentas que son necesarios para satisfacer ese dereito universal ten que ser tamén para todo o mundo. Acabo xa. Este debate acabou baleiro. Non houbo ningunha proposta e a preocupación demográfica que apuntou Janolés, incluso aquí o temos falado en algunha ocasión, é gravísimo, é preocupante para esta sociedade e é transversal, afecta a moitas materias. Se realmente hai unha vocación de gobernantes no Parlamento galego que estén dispostos a facer país, e cando digo facer país non digo envolverse na bandeira galega, senón construir sociedade galega e con afán de identitario e tamén definirse como pobo, entón teñen que facer moito máis que alardear e vociferar nunha cámara como é a do Hórreo. Pechas, Diana, que non teño máis tempo, é unha mágoa, pero non hai máis tempo. A Feijóo moitas propostas en materia fiscal, en materia social, en materia económica, en apoio a emprendedores, etcétera, etcétera. Eu escoitei Ahora confía no goberno mexicano, porque ten que ir a concursos. Agardade. Durante 100 minutos un modelo, pero en temas económicos, sociais e políticos. Eu escoitei a súa intervención, mañana verás nos xornais que hai un conxunto de medidas para todos os aspectos económicos e sociais de Galicia. O que pasa que, bueno, hai alguén ou moita xente que non quere escoitalos. Son unha cousa moi breve, porque da intervención de Beiras que me chamou moita atención é que ese ataque furibundo que fixo contra os banqueiros, os esquilmadores, pois gustaríame que o señor Beiras lle explicase aos galegos por que motivo, cando foi a Comisión de Investigación das Caixas e foron os responsables do fiasco das caixas galegas, que foron Galloso, Méndez e Mauro Varela, non estivo ali. Todas esas acusacións que fai dos banqueiros, as preferentes, as hipotecas, por que non estaba ali? Por que lle preguntaba a Feijóo? Non, señor, vostede... Canta claro. Claro, canta claro. Por que non estuvo vostede ali nesa comisión para pedir esas explicacións? Porque Feijóo non ten a culpa das preferentes, dos aficiamentos, etcétera, etcétera. E cando tuvo oportunidade, porque estiveron ali os responsables das caixas, o señor Beiras non fixo nada. Pois creo que debería decirlle aos galegos por que non fixo nada. Bueno, pois unha pregunta que se fai a Napeón e que xa se fixo no seu momento, que tamén fixo nesta mesa. Pero como hoxe volveu a remeter, claro, como hoxe volveu a remeter, e botaba a culpa a Feijóo das preferentes, de tal, decir, oiga, pero se vostede tivo responsables das caixas, por que non foi e lles preguntou? Moito vos gusta sacar o tema de Beiras. Ao final, sempre perdemos o subconsciente. Sempre sabe ganar o protagonismo. Ten que aparecer Beiras polo medio. Bueno, pois hoxe temos que deixar unha mágoa porque había moitos máis temas que de unos senos en nada, non? O análise do debate do Estado da Autonomía desta primeira xornada. Mañá seguiremos, mañá é xornada de despachos, de diálogo, ou debería ser, non? De acordos, e veremos que pasa os xoves e que propostas se aproban.
Moitísimas grazas aos tres, sei que estivestes hoxe moi atentos por interese e por vir ao faladoiro ben informados, así que moitas grazas a Xoán, a Jano e a Ana por acompañarnos como sempre. Grazas a todos por seguir un día máis o faladoiro, que volve mañá, a hora de sempre, para analizar, como facemos sempre, a actualidade que deixa a xornada.